ese discurso de liberdade, non? Eu pensei, no, porque eu falo moito de liberdade, pero hai xente e que despois coñécela e ves que están, non sei, vacías, son persoas vacías, non? Pero é que o discurso de liberdade de hoxe é, basicamente, eu paso de todo Dios, eu non preciso a ninguén, xa non enredo con nadie, que eu non me complico con nadie, e é un discurso que ven a dicir eu non quero a ninguén, nin me importo por ninguén, e oxalá, ás veces penso, oxalá viñase de persoas que non dan para máis, pero é que moitas veces escoítalo en persoas que o que teñen é medo, están feridas, e daquela é como están dicindo, acollín isto que chaman liberdade porque eu non sei querer a ninguén, e xa está, vou por aí ao chou, vivo ao chou, e é unha lástima, non? A veces falas con persoas así e se as coñeces algo, enseguida te deches conta, non? Nalgún momento que a persoa é, pois iso, indixente emocional, non dá porque vive nesa miseria emocional e afectiva. E ao mellor é unha persoa culta e lida, e preguntas aquí en Galicia sería moi... Sí, porque eu lín a Saramago, pero leno en portugués, porque son máis mellor. E logo diste, e non entendeches. Leches a Saramago, escritor brillante, que reivindica os afectos por todos os lados, para agora que a túa liberdade sexa un isolamento afectivo, non? Porque ao mellor non é unha persoa que vive isolada, pero afectivamente sí. E dis que lástima, non? E que dis así, con alegría, non, é que eu non sei querer a ninguén. Non me importo por ninguén. A min, todo o mundo me dá igual. Non sei. É triste, non? Porque ao final é todo tan superficial que ata se fala da liberdade dunha forma superficial para describir unha autoescravitude emocional, unha persoa isolada con todo o emocional bloqueado, que non deixa de ser unha persoa